Meu nome é Xaime López, son membro fundador de Urdime. Urdime somos unha empresa que nos dedicamos á xestión cultural porque creemos absolutamente que a cultura, igual que a educación, forman parte do que é a transformación social. Escollimos crear unha cooperativa cultural co obxectivo claramente de ter a persona como centro. Creemos claramente na xustiza social, creemos claramente no modelo como un exercicio claro de sostenibilidade. Para nós o desenvolvemento sostible é un modelo de progreso no que podemos satisfacer de alguna forma as nosas necesidades máis inmediatas, sempre pensando en deixar un mellor futuro dentro do que nós estamos a desenvolver. Ter a cabeza e os pés postos no presente, pero cunha ollada moi potente no que vai a vir mañán. Meu nome é Xaime López, son membro fundador de Urdime. Urdime somos unha empresa que nos dedicamos á xestión cultural porque creemos absolutamente que a cultura, igual que a educación,